xa. Pode, vimos a boda. Eu son Bruno Bernardo. Boas, eu son Samuel Fermai, todo mundo me chama Santi. Que tal? O meu nome é Harry Branco. Non serás ti a filla de Dona? Sí. Por eso me resultaba familiar. Sofía. É Sofi. É Sofía en griego. Claro, por iso me chamaron así. Eu tiña unha tía boa na península que tamén se chamaba Sofía. Pois teremos que ir logo ver os cuartos que reservamos, non será esta choupa bella. Oye, escala, que eu creo que é o hotel pintoresco. Podemos ver xa a tua nai, a Dona? A ver, veredes, é que vos convidei eu mesma. Miña nai non sabe nada. Ai, que me pareu! É que leva feito tanto por min. Sempre fala de vos, dos vellos tempos. E pensei que había ser unha sorpresa ben bonita xuntarvos na miña boda. Pero, tua nai, a última vez que me viu, díxome que non me quería volver ver nunca. Pero iso foi hai moito tempo. Por favor, significaría tanto para mí? Por que? Porque mandei vos as invitacións pensando que non había de responder. Sen embargo, viñastes desde moi lonxe. Debe haber unha razón para que veñades ao canto dunha serea, tal vez. Ui, és unha rapaza moi interesada. Por sorte te coñecen meus fillos. Tes fillos logo? Teño, dous, que me teríame menos traído. Como trouxetes a miña nai? La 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 la. Oh, Dona! Miña nai non pode saber nada. Prometede que non lle ides dicir a ninguén que vos convidei eu. Feito? Sí, por ti. De acordo. Pode comer aquí, Perfecto.